Sabedes cal é o animal que mata máis persoas do mundo? O león? O lobo? O tigre? Non. O leopardo? É moito máis pequerrecho. O mosquito? Preto dun millón de persoas morren cada ano polas doenzas causadas pola picadela dun mosquito. E a máis letal de todas é a malaria. Imos o dicionario. Malaria. Enfermidade parasitaria propia das zonas tropicais causada por un protozoo que se transmite pola picadura de certos mosquitos e que se caracteriza, fundamentalmente, por febres intermitentes e anemia. A palabra malaria vén do italiano e significa mal aire. E tamén é coñecida como paludismo. E, aínda que hoxe é típica das rexións tropicais, en Galicia houbo historicamente malaria, que era coñecida como as chamadas febres terzás, o mal aire ou as maleitas. E afectaba zonas asolagadas, como por exemplo a Lagoa de Antela, en Ourense. Así que xa o sabes, o animal máis perigoso do mundo é moi pequecho, o mosquito, sempre que non nos contemos na clasificación nós mesmos, os seres humanos.